Detrás dos produtos que se serven ou venden na hostelería ou en calquera negocio da nosa provincia están os distribuidores, un sector moi castigado pola pandemia que hai uns meses decidiu unirse na asociación Adis Lugo. Segundo as estimacións da organización, en 2020 sufriu unha caída de máis do 40% e neste 2021 supera o 20%. Xeramos emprego local, contribuindo á riqueza dos nosos concellos, xa que axudamos a manter as empresas como concesionarios de automóviles, talleres, axentes de seguros, asesorías e infinidade de servicios locais de toda clase, contribuindo especialmente a evitar o baleirado da nosa Galicia. Para nós, vos, o sector da distribución, sodes unha actividade esencial, porque sin vos sería imposible que funcionaran a hostelería e o turismo. En ese sentido, tamén temos que ter en conta as peculiaridades da nosa provincia, as dificultades do terreo, as poblacións pequenas, os pequenos negocios que a veces están nunha aldea rural e que a eles tamén hai que chegar, non? Para dar a coñecer á sociedade a importancia do sector da distribución, do 27 ao 29 de novembro, Adis Lugo organiza a primeira feira L de Lugo, que se presentou hoxe no Pazo de San Marcos e que conta co apoio da Deputación e do Concello lucense. En concreto, a institución provincial achega 15.000 euros. Para a nosa colaboración forma parte da nosa aposta por recuperar a economía da provincia e, sobre todo, de facelo da man de quen máis o necesita, pero tamén mellor o conoce. O encontro, destinado principalmente aos profesionais, estará aberto ao público. Celebrarase no Pazo de Feiras e Congresos de Lugo cun 100 de stands. Haberá espazos de promoción, venda, exposición e degustación, así como show cookings, catas ou conferencias. A Deputación tamén contará cun expositor con información de programas destinados aos sectores económicos e de promoción da provincia.